Ola de novo, que tal? Estamos xa de volta no Preguntoiro. Hoxe imos recibir a unha persoa que vende a recibir unha enorme homenaxe en forma de libro, un volume co que se abre a colección Científicos del Mundo que publica unha iniciativa da Fundación Familias Mundi. Trátase do catedrático de Psicoloxía Agustín do Silvo. Boa noite, benvido. Hola, boa noite, Inés. O primeiro, preguntarlle como recibiu esta enorme homenaxe que dicía en forma de libro. Bueno, veuse sestando durante bastantes meses, aproximadamente, pois hai xa 3 anos. No ano 2010 celebrouse o ano dual España-Rusia. E con ese motivo viñeron aquí a España, a Madrid e concretamente tamén a Santiago, diferentes grupos de investigadores rusos, de universidades rusas, de académicos, e nós tamén fomos alá. Foron actos patrocinados, organizados, mellor dito, polas embaixadas de España en Rusia e de Rusia en España, por tanto, apoiadas polos gobernos. Entonces, nese ámbito, pois, surxeu a idea de facer unha colección que recollese o aporte de distintas persoas do mundo da ciencia, do mundo da cultura, do mundo social, dos nosos países e de outros países. Pois cunha enorme xenerosidade por parte dos colectivos españoles e sobre todo rusos, que eu non coñecía tanto, pero coñecían aspectos de que eu había da miña obra, pois decidiron pois que eu fose o primeiro homenaxeado con un libro, co primeiro volumen. Esta iniciativa foi dada a coñecer por representantes das universidades rusas e da academia que viñeron aquí a Santiago, que ellos expuseron o rector da universidade, a Universidade de Santiago lle pareceu excelente, e a Fundación Familias Mundi tamén lle pareceu excelente, entre outras cousas, porque era tamén un fundador da fundación, o presidente da fundación. Entón, pois a partir de aí tuveron a xenerosidade, repito, de non somente dedicarme a miña obra este volumen, sino tamén de darlle todo o copyright que supón a colección a esta fundación. Por tanto, enormemente satisfeito. Eu coido que, alguén decía que hai que estar no lugar oportuno e no tempo oportuno para recibir certas recoñecementos. Eu, neste sentido, pois tuve a sorte de estar ali, pero se non estivese eu, se estivese outro, seguramente sería ese outro o que recibira ese... E, ademais, quixera tamén dicir, aproveitando a túa pregunta, que este é un recoñecemento non a miña persoa, sino a un grupo grande de persoas. Vese no libro. Resultaría un pouco menos que imposible que unha persoa pois fixese toda unha serie de cousas que aí se dicen, porque é o resultado de grupos de persoas que, tanto na universidade como fora da universidade, grupos sociais aquí en Galicia, en Madrid, en Europa, en América, que traballamos xuntos e que en moitos casos pois era o primeiro firmante ou o primeiro, diríamos, quen representaba eses grupos de traballo. Pero, repito, é o resultado de moita xente que traballou durante moitos anos e moi duro. En todo caso, os grupos sempre teñen que ter unha cabeza pensante, non? A fronte. Tamén aquí, concretamente, acabo de pasar agora pola redacción, hai moita xente traballando, e, sin embargo, hai aquí alguén que é o que pon a súa imaxen, e non significa que os demais non teñan tamén a súa parte de responsabilidade en todo isto. É evidente que sempre se trata de traballo en equipo, pero sempre ten que haber... Por suposto que si, eu síntome moi halagado con isto. Sintes halagado, e non é para menos tendo en conta algunhas das opinións que se recollen ao longo de todo o libro, porque fai un repaso pola súa biografía, pola súa vida persoal e profesional, pero o singular deste volume que se recollen opinións de xentes moi diversas. Temos, por exemplo, a Marcelino Oreja, que fai a introducción, e logo exalumnos seus que teñen louvanzas que supoño que en algún momento un ata se porá un pouco colorado, non? Sí, algúns dos testimonios ruborizáranme, sobre todo dos que viñeron do estranxeiro, algún alumno tamén, pois, eso significa que non todos, diríamos, non os profesores somos tan malos, sino que tamén de vez en cando, pois os alumnos recoñecen o traballo, o esforzo, a dedicación dos profesores, e en sentido estou sumamente agradecido. Certamente son varios
as persoas que escribiron os distintos capítulos do libro. A introducción, en efecto, corre a cargo de Marcelino Oreja, que é o presidente da Fundación a Santo Iago Peregrinatio, do que eu son vicepresidente, por tanto, úneme unha certa relación, e ademais que, como tamén aí se dice, o ingreso na Academia, como membro correspondente, hai uns meses, ele é o presidente da Real Academia, por tanto, de alguna maneira tamén lle pertenecía a él, pertenecía facerme a introducción deste libro. Agradezcolle moito porque o que di é maravilloso. Hai algunhas frases que bueno, pues chaman a atención, que aún lle gustaría que ellas aplicaran, non? A unha mesma, por exemplo, quedome con unha que dicía, bueno, pues unha das testemunhas, non? Dicía que é vostede unha persoa que todo o mundo debería ter a oportunidade de coñecer. Creo que se di todo, non? Bueno, pero eso lógicamente tamén o din seguramente de outras moitas persoas, non? Certamente sí, pero bueno, eu coido que é unha exageración moitas cosas que se dicen aí. Pero bueno, agradecese, desde logo, cando alguén di, eu non teño por que dubidar da súa, vamos, de que está dicindo o que sinte. En ese sentido, bueno, pois é un libro eso de agradecemento pola miña parte, de xenoricidade por parte de moitas persoas, e desde logo antes falábamos de como naceu esta idea, pero eu coido que unha das cousas, dos motivos que lle levou a estos compañeiros da Academia, da Federación Rusa, das universidades, é o feito de que eles, fundamentalmente, dedicáronse á docencia e investigación de unha determinada materia, de un determinado campo, porque eles viviron nun réximen onde estaba o todopoderoso Estado e logo as persoas, que tiñan que traballar. E, sin embargo, bueno, pois, ao ver que aquí hai profesores en España, como é o meu caso, afortunadamente, que tive unha oportunidade de liderar movimentos sociais de distinto índole, e que logo incorporaba esa experiencia á aula, pois eso chamou a atención a eles. Porque eles agora viven unha situación similar ou parecida á nosa. Entón, bueno, pois nos preguntan como crear isto, como facer o outro. Eu recordo que, mira, a primeira vez, e iso que cambiaron moito naquelas terras, a primeira vez que estiven en esos países, acababa de caer o muro de Berlín, fora a San Petersburgo. Pois en San Petersburgo, además por unha invitación que nos fixera Gorbachev, que estaba naquele momento no poder. Entón, en San Petersburgo, pois tuvemos un encontro con 400 profesores das distintas repúblicas, antiguas repúblicas soviéticas. Entón dicían, bueno, e agora que nós que vamos a facer? Porque caeu o noso sistema. Non sabemos que enseñarlle aos rapaces nas escolas. Entón nos dicíamoslle, hombre, pois agora tendes que ser máis creativos que nunca. E chocoume moito cando alguén, na sesión pública, me dixo, profesor, explícanos que é ser creativo. Como ser creativo? Claro, eles durante moito tempo estiveron escribindo a ditado. Entón, a partir dese momento, pedíaselle que tivesen creatividade, que fixesen eles, diríamos, unha redacción, non un ditado, non? Sí. Entón, non sabían eso. Afortunadamente, aprenderon moi rapidamente, que a xente ali é moi lista, e agora, bueno, pois, lles preocupan outros temas, como estes temas que abordamos, que se abordan no libro, o tema da familia, o tema de organizacións, de asociacións sociais, como organizarse. Entón, están preocupados en ese campo e, de alguna maneira, pois nós lle viñamos a demostrar que eso non é alleo á actividade docente, á actividade universitaria. Ao contrario, que un universitario pois debe de intentar levar á práctica aquilo que lle enseño aos alumnos na clase. E vostede, defensor, iso, un pouco de xuntar teoría e práctica, non? Que ás veces esquécese no ámbito académico. Sí, eu penso que sí. Eu penso que unha boa práctica exixe teoría, exixe respaldar precisamente aquilo que se fai. Por que se fai aquilo? Este é o que distingue a un simple técnico de un científico. O técnico fai aquilo e, en fin, fai no ben e punto. Un científico ten que saber por que aquilo. Entón, a práctica exixe unha boa teoría.
De tal maneira que, cando damos unha boa práctica, o alumno, o aprendiz, pide el por que aquilo é así. Pide que por que fai aquilo desa maneira e non de outra maneira. Por tanto, teoría, práctica e teoría teñen que estar ao unísono. Como foi a evolución da universidade neste sentido? Vostede leva moitos anos, non? 40 anos, non? Mais ou menos vinculado á universidade. Bueno, eu empecé aquí nesta universidade no 73. No 73. Era unha situación social e política completamente distinta a ahora. Recordemos que o general Franco morreu no 75, a Constitución é do 78, e, por tanto, eran os derradeiros anos do réxime franquista. Era unha situación, repito, completamente distinta á actual. Naquele entonces, pois, aquí había unha facultade de Filosofía e Letras. Esa facultade de Filosofía e Letras acordouse desglosala en tres: en Xeografía e Historia, en Filoloxía e en Filosofía. Entón, eu estaba en Valencia, acababa a carreira naquele momento, entón vin aquí de vacacións e invitáronme a vir a desenrolar con outros compañeiros a nova facultade de Filosofía, que logo se convertiría en Filosofía, Psicología e Ciencias de Educación. E a min, pois, encomendáronme poñer en marcha os estudios de Psicología con outros profesores da Facultade de Medicina, con profesores, sobre todo, de Psiquiatría. E así empezamos, eran outros mundos. Eu, cando empecé aquí con Psicología, estábamos completamente nada, cero. Eu recordo, como anécdota, que o profesor Carlos Baliñas, que entonces era o decano da Facultade de Filosofía, déranme, non sei se 6.000 pesetas daquele entonces, para que pusese, para que montase a biblioteca de Psicología. E con esas 6.000 pesetas comprei unha estantería que levei personalmente hasta a Facultade de Filosofía, onde están agora precisamente os de Filosofía, e comprei 4 ou 5 manuales. E recordo que na Biblioteca Xeral, co decano de Xeografía e Historia, o doutor Otero Túñez, me dixo: mire por aí o que hai e recolle e léveo para esta nova e incipiente biblioteca. Encontrei as obras de Freud, as obras completas de Freud, que estaban desde a Guerra Civil, non na sala de lecturas dos alumnos, senón nun almacén que tiña a universidade, na Facultade de Xeografía e Historia, e tiñan no canto prohibida a súa lectura para as alumnas. Para as alumnas. Isto estamos falando do 73, naquele ano que o curso empezou no mes de xaneiro. E, por tanto, empezamos en cero. Empezamos, en primeiro curso, segundo curso, e logo despois os alumnos que veíamos que eran un pouco, máis despertos, pois animaos a que se especializasen en distintos campos e fixeron a tesiña, que entón se facía, a tesi de doutoramento, e logo foron profesores, que son os profesores da Facultade de Psicología da hora. Por tanto, había unha carencia total. Agora, afortunadamente, temos unha biblioteca con miles de volumes, con centos de revistas, en fin, todo isto automatizado, en fin, é outro mundo, non? Vindo desa situación, tendo tan presente, non? Como foron os comezos, cando agora se fala tanto de recortes, se fala tanto de falta de recursos para as universidades, como ve vostede? Bueno, certamente hai recortes, eu vivos tamén, vexo que hai compañeiros que o sinten. Agora ben, que dúbida cabe que aqueles tempos foron moito peores, moito peores. Agora, certamente, hai recortes, pero a universidade, concretamente a Universidade de Santiago, ten un potencial enorme. A Universidade de Santiago ten un potencial tremendo, tanto personal, ten moito personal, é cualificado, un número moi grande, é cualificado, personal docente e investigador, e ten logo despois un patrimonio como poucas universidades. Por tanto, eu coido que despois deste bache que temos que pasar, e que estou seguro que o vamos a pasar, pois a universidade vai a salir airosa, e desde logo está chamada a grandes retos a nosa universidade. Sobre todo que ten un campo, fundamentalmente en América, extraordinario. Por tanto, a Universidade de Santiago ten que volver a ocupar o lugar que lle corresponde no ranking mundial.
ocupa un papel bastante, ocupa un lugar bastante bo, pero desde logo co potencial que temos ben aproveitado, porque lóxicamente se ten moito potencial e non se aproveita como se debe, pero desde logo, si ben aproveitado, pois podemos ser un gran centro de docencia e investigación a nivel mundial. Bueno, falamos do seu traballo nas aulas, pero outra parte importante, non, da súa traxectoria é a que está fora das aulas, fora do ámbito académico, nesa acción social, non? Que, sí. Da que a que vostede se refería, que se fai referencia tamén no libro, pois a través de Concapa, a través da Fundación Familias Mundi. Que salientaría vostede? Que lle aporta a vostede, mirando xa dentro do punto de vista egoísta, non de que lle aporta a vostede a sociedade a través destas entidades, senón que lle aportan elas a vostede? Que lle aportaron? Sí, bueno, eu a sociedade debolle moito, debolle prácticamente o que son, e, por tanto, que menos que devolverlle algo do moito que me dou. Foi moi generosa a sociedade, a vida comigo, desde uns pais maravillosos, unha familia extraordinaria, logo, bueno, pois, mentes que outros compañeros meus pois non puderon seguir formándose, eu tive esa posibilidade, en fin, eu debolle moito á sociedade, de alguma maneira eu quero devolverlle á sociedade, ou intentei ao longo da miña vida, devolverlle un pouco do moito que me dou. Por tanto, sí, isto é verdad. Eu tive un dos referentes importantes da psicología en España foi o profesor José, ou é o profesor, aunque está moi maior, vive todavía, pero con 90 moitos anos, o profesor José Luis Pinillos, que é doutor honoris causa pola nosa universidade. El, bueno, pois, dou clase en Valencia, logo despois veu para Madrid para montar o estudio de psicología, cando nós os montábamos tamén aquí, e dunha ocasión díxome algo que foi para mí sumamente importante. Díxome, se queres realmente ser bo profesor, e claro, estamos falando dunha persoa que traballa no ámbito das ciencias sociais, como é o meu caso, na educación, psicología, pero máis ben tirando temas educativos, máis que clínicos. Pois procura alimentarte fora e levar a aula a algo que realmente lle interesa aos alumnos. Non únicamente basearme nos libros, sino... Entón, bueno, pois fíxenlle bastante caso. Entón, bueno, pois integreime en organizacións sociais, en organizacións educativas, e aprendí moitas cousas, hasta rematar, bueno, estuve no Consello Escolar de Galicia, pertenecín durante varios anos tamén ao Consello Escolar do Estado representando as universidades. E moitas das leyes educativas que eu tiña que explicar na clase, primeiro as discutía no Consello Escolar do Estado cos distintos sindicatos, cos representantes da administración, de tal maneira que daí iban por o Consello de Ministros. Entón, eu tiña toda esa información. Entón, eu, lóxicamente, nas clases non iba a explicar este tipo de cousas aos alumnos, pero, desde logo, que sí, que me valían moito, porque, de alguna maneira, me adelantaba, sabía o que iba a pasar o ano seguinte, sobre todo porque a min tocoume os anos do desenvolvemento das leyes educativas. Pararon de desenvolverse algunha vez, porque todas as leis educativas... Sí, bueno, a LOCSE e todo aquilo, non? Que, por certo, que, bueno, que eu fui un crítico en boa medida, que a LOCSE, se ven outros compañeros meus que foron os que redactaron a LOCSE dicían que aquilo era a panacea universal, eu dicía que non era tanto. En aquel momento, pois, dirixía organizacións sociais e educativas a nivel español, europeo e americano, entón dicía que non era tanta cousa. E por eso, eu sempre fun, eso dícese no libro, recolleron esta xente, porque eso lle gustou moito, a necesidade de chegar a un acordo, a un pacto en educación entre os distintos sectores, porque eu entendo que a educación non é un tema partidista, ten que ser un problema de Estado, unha cuestión de Estado. E, por tanto, deben ser os distintos partidos políticos, forzas sociais, os que se poñen de acordo por decir isto son as liñas a seguir durante tanto tempo, durante 30 anos, 50 anos, hasta que vexamos que os contextos son moi cambiantes, cambian, entonces nós temos que facer un cambio. Pero non porque un gana as eleccións, pois cambiar, ven outro. Non lle fixeron moito caso niso, non? Segue sendo unha materia pendente. Si, durante 2 anos estivemos a punto, 2 ocasións, mellor dito, 2 anos non, 2 ocasións estivemos a punto. Nunha ocasión era eu entón presidente da Concapa. Entón chegamos casi a un acordo. E solamente nos faltaron convencer os partidos políticos, e algúns estaba convencido. En outra ocasión, xa máis adiante, pois eu representaba as universidades do Estado no Consello Escolar. Entonces, actuei como mediador, me elixiron mediador.
entre os sindicatos, entre as organizacións familiares, entre o Ministerio e demais. Estaba todo a punto para un determinado día, habíamos chamado incluso a algúns medios, para a asignatura dese pacto entre as forzas sociais, as forzas educativas, as forzas sindicais. Pero a última hora nos fallaron as dúas organizacións familiares. Por un lado a CEPA, que lle retirou a presidenta que negociou o poder, a representatividade, e por outro lado a CONCAPA, os antigos, novos responsables da organización, que tampouco estaban de todo de acordo con algúns puntos. Entón parouse aí. Se houbésemos chegado a ese acordo, outro galo cantaría. Seguramente agora estaríamos nunha situación distinta. Estou convencido que prisa, que as puntuacións que nos dan a nivel internacional houberan cambiado notablemente. Pero bueno, pero as cousas son así, quen sabe como evolucionaría, como evolucionan as cousas, non? Rematas o noso tempo, non nos dá tempo para debullar un pouco todo o contido do libro, porque quedousenos curto o noso espazo. Imos ter que convidalo noutra ocasión para seguir afondando na súa traxectoria. Encantado, bueno. Os temas dan para moito, sobre todo cando se fala de educación, hai moitas vertentes que se poderían tocar, non? Por suposto que sí, eu estou a vosa inteira disposición, sabendo que realmente hai toda unha serie de temas que sí que poden interesar, máis que a propia miña vida, poden interesar a ciudadanía en xeral, non? Bueno, pois, Odito, moitísimas grazas e quedamos con esa cita pendente. De acordo, moitas gracias. Ata aquí chegou o noso tempo doxe neste preguntoiro. Lembrolles que poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas, xa saben, a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.